Un saúdo oceánico, estamos aquí outra vez na ría de Corcovión, aquí en riba no lombo deste Leviatán, este monstro mariño que se presta para facer actos culturais na Costa da Morte. E hoxe temos aquí a un verdadeiro lobo do mar. Que sería a Costa da Morte sin estes homes? Estou mirando para el. Cantas enciclopedias caben en este brazo, en esta perna, moitas enciclopedias. Oídes comprobar cando acabedes de escutar este vídeo que imos gravar hoxe aquí na ría de Corcovión. Señor Maño, a verdad que estou agradecidísimo de que hoxe prestase o seu tempo para navegar comigo. E, bueno, queríalle facer unha entrevista, posto que para min a esencia da Costa da Morte está basada en homes como usted, e queríalle preguntar un pouco, percorrer a súa vida, como empezou a navegar no mar. A miña pregunta é, quen é o señor Maño? Como se autodefiniría usted? Bueno, o señor Maño é fecho un home, fecho un esclaviño na vida. Desde pequeno, desde 13 anos. 13 anos. Xa tiñamos lancha na casa, había unha lancha que lle chamamos Marcelino. Unha lancha seiteira, Seiteira, unha sí. lancha seiteira, non? Era o oficio que andaba de sempre, o xeito. Sí, o xeito, máis o traballo, Traballo. pero bueno, desa cando eu principiei, eu quedei de 13 anos en país. Ah, Meus irmáns arrancharon as súas vidas, eran dous irmáns. As irmáns tamén se casaron, e quedou miña nai soa, e máis unha irmán pequena, unha irmán a máis pequena, que agora está paralizada ao lado esquerdo, que vivo 15. E entón, pois eu tuve que decidirme daquela, pois, non había cartos. E entón eu busquei un home de confianza, que casualmente, donde moi lle todo que agradecer, e fui unha lancha, a lancha seguimos o mar. Seguimos ao mar, e fomos defendendo así. o sea que usted empezou xa de patrón prácticamente aos 13 anos. Bueno, diré que dou por ese home. Xa. Pero bueno, eu xa tiña idea porque eu xa ando ver ao mar. Xa. Eu xa ando ver ao mar. Os irmáns. O irmán máis vello marchouse para navegar, o outro casouse, fui para a casa donde morreu, ca muller, e entón, pois, eu tuve que decidirme. Eu fui esperando así. E entón, efectivamente, cando o asunto do mar fracasou, pois eu tamén, de 21 anos, bueno, iba para os 22, tamén me casei. Fui para a casa onde estou, que a muller que estou. Ali no Pindo. No Pindo, sí, na casa de Francisco do Rubio. Eu nunca digo que é a nosa casa, sempre polo nombre da casa do dueño, que era meu tío, era irmán de meu pai. Bueno, entonces, eu cando vi na lancha que había xa, que era de meu tío, tamén unha temporada grande, entón, bueno, eu teño que marcharme. E fomos a navegar 5 anos, vin, fixemos un barquiño, que era moi valiente, non sei se che quedaría verlo aquí. Viu fotos antes, sí. Que era ganamos os premios todos de Corcovión, polo Carmen, e chamaban no Concho do Mar. E presentamos co barco, pero xa ao xeito tamén, seguimos ao xeito, e logo, despois viñeron os miños, fomos cos miños, e fomos indo así, fomos navegando así, hasta que viñeron outros oficios, fixemos outro barco, máis grande, o Margarito do Mar. Pero antes de falar deses barcos, sería moi interesante, porque nós a verdade é que aquí na Costa da Morte verdadeiramente estamos moi perdidos referente ao tema das embarcacións tradicionais, porque pensamos que en estas rías que todo eran dornas en toda Galiza, sin embargo aquí as dornas prácticamente non existían porque eran embarcacións para andar por dentro da ría, aquí eran lanchas seiteiras, non? Entonces eu quería que me falara desas lanchas seiteiras, onde se construían, que tamaño tiñan máis ou menos. A lancha seiteira, por exemplo, onde empezou a navegar vostede, onde foi feita? No mesmo Pindo? Non, facíanse no Freixo. Ai, no Freixo. No Freixo. Logo, últimamente, xa se facían aquí en Caldebarcos, na Anzuela. Anzuela? Na Anzuela. Era o nome do esteleiro? Sí. Na Anzuela, en Panchés. Baixo unha carretera, nunca foi. Si non sabe a plaiña aquela que hai ali, pois ali había un estaleiro. Aquelas paredes que hai, que non entraré con elas aínda. Están aínda, sí. Ali facían boas lanchas. Que non queda nada ali do esteleiro ese. Sí, non che podo dizer, porque há milagros que non vou por ali. Ah. Non che podo dizer, pero bueno, facían boas lanchas ali.
Levo-che un día ali, Xosé. E entonces, nos a lancha que había na casa fixéronse no Freixo, que facían case todos no Freixo, que eran lanchas moi valientes, E logo, o Pindo, cando era de que traballabades vos, ainda non construía o estaleiro do Pindo? O cejiño? Ai non, eso foi posterior. Eso foi despois o neto. Vale. Mira, e de que tamaño eran esas embarcacións? Bueno, pois eso antes non iban por metros, iban por cuartas. Por cuartas? Sí. Sí, cantas cuartas ten a túa lancha? Cantas cuartas? Pois Cuartas e como eran medidas? Por as cuartas do... Claro. Hostia, Dicíase por cuartas. por cuartas. As lanchas máis grandes eran de 30 cuartas. Ah, O noso que tiñamos era de 25. Por eso era pequena e por eso levou o nombre de Marcelino. 25 que viñan sendo cantos metros, máis ou menos? 10 metros ou ainda non? 10 metros, sí. Sí. Sí, 10 metros. Mira, e como se armaban esas embarcacións? Porque motor non había daquela. Non. Desos armábanse a vela e a remos. A vela e a remos. Que quer saber como se formaban as velas? A ver, quero que me fales de todas esas palabras. As velas comprábanse rollos de lona. Que só había venta por aquí, pola Costa da Morte. Sí, en Quilmas, compraban en Carrei de Quilmas, había xa daquela, que xa era o negocio xa de vellos, dos vellos. E entonces despois había unhas mulleres cunha delas, era a miña irmán a máis bella, María. Ajá. Pero antes de mandar as velas, facían o cuadro das velas. E entonces as velas cortábanas con respecto ás cuartas que tiña a lancha. Ah. Facían un patrón. Antes de cortar a vela, facían un patrón. Entonces iban nunha escuadra, nun campo ou nun llano, que na cofradía do Pinto tense cortado moitas velas no fado, porque tiña que ser unha emplanada, onde era o ancho das velas. Sí. Facían un escuadro con un cordel, o pico que lle daban, a relinga que lle daban, que tiña que levar ao palo, e entonces eso era o patrón donde iban a cortar a vela. Collían a lona, iban enchendo o cuadro, cortaban por panos, marcaban os panos, o pano, hasta completar o cuadro, anumerados. Entón, eso levaban yo a costureira, con unha delas, xa te digo, a miña irmá, era a miña mãe, cosían as velas. Traballo exclusivo de mulleres. Sí, as velas, sí. Moi ben. O coser era cousa de mulleres, a máquina. Que casualmente, miña irmá María tiña unha máquina que lle comparan meus pais o día que eu nacín. Ah, moi ben. Sí. E desas máquinas non queda ninguna por aí, non... Bueno, pois as de miña irmá María ainda terán. Sí. Sí, eran unhas Singer. Unha Singer. Sí. Bueno, entón ela amendaba, como estaba enamorado, según estaban escritos, enamorados o número, e iba cosendo. Despois de coser, entonces levábanse a home, a quen nos relincaba, que casualmente un era seu sogro. Relingar era meterlle polos orillos da vela un cabo gordo, sí, para que a vela aguantase polos costados, non? Bueno, gordo levaba pola parte de diante, a relinca, que chamaban a relinca, eso sí, esa era gorda. Despois pola parte de abaixo e pola parte de arriba da verja levaban moi fina, non era... Sí. E o xotamento, que era isto, tamén levaba outra. Levaba rizos. Cantos rizos levaba? Tres hileras de rizos. Sí, exactamente. Porque a vela canto medía máis ou menos de alto? Pois a vela que podía... Porque o mastro dese barco, que era 20 metros ou así, medían moito, non? Bueno, 20 metros non tería. Pero eran mastros... No, sí, eran... Facían falta 2 ou 3 homes para... 20 metros non tería. Pero bueno, andaría sobre os 15 metros, non? 15 metros podía ter. Que era de madeira de pino. De pino. Sí, non? Donde se rascaba moi ben, todos os temporadas que había nordeste, sí. Rascábase, levábase pa terra e dábase aceite de sardiña. Ah. Tiñas aceite, aproveitado o saín, sí. E dábase, aquilo era justo, Sí. Como chiraba e todo, non? Que non podría, eso non podría eso nunca. Non podría nunca, Non podría nunca. De todo eso listo, se non había nada máis que fazer. Mira, antes de que se me esqueza, esa vela
lembraste das palabras que compoñen toda a estrutura da vela, a parte de arriba, a parte de abaixo? parte da vela, sí. Como sería a vela? Imagínate esta, como lle chamaríamos a todas esas partes da vela? Como lle chamabades vos? Bueno, se vai a ver, pola parte de arriba, pola parte da relinca, levaban unha bóbola que che diría 10 centímetros podía levar, donde iba a relinca gorda. Sí. Pola parte de abaixo tamén levaba un doble máis grande que este, máis ancho. E pola parte daquel tamén, por o sotamento, tamén. Por riba, pola verja, tamén levaba outro máis ancho, podía ter 15 metros, un refuerzo, a vela. Entón, aí se chamaba o sotamento, o parte baixa e a relinca. A relinca da vela era o máis potente da vela. E o nome da vela en si que era vela de relinga, como se chamaba esa vela? Porque, por exemplo, esta chamanse cangresa, a de proa chamase foque, tiña un nome especial esa vela? Bueno, pues, eran velas de relinga? Velas de relinga. Velas de relinga, que é o nome que tamén levan as dornas. Exactamente. Bueno, pero non leva outra clase de vela. Sí, leva outra clase de vela. Sí. Que máis te iba a preguntar? As velas que me quedou por preguntarche, como as cortaban? As cortaban de arriba a baixo, horizontal, vertical, en corte vertical, non? Sí, sí. Metían desde a parte da verja de arriba, Sí. da xamelja, porque a verja levaba unha peza despois no medio, donde enganchaban o gancho acoplada de refuerzo da verja, para que a verja non rompera, que lle chamaban a xamelja. A semelja. A xamelja. Acoplado, con volta e todo, e acoplaba por baixo, que aí é onde iba e enganchaban a verja. Mira, quería che preguntar tamén o que é a embarcación, a lancha aceiteira. Algúnha palabra que igual se nos escapou a nos ou non a descoñecemos. As partes do mastro, como lle chamaba de mastro, non? O palo, O palo, sí. O sitio donde se poñía dentro da embarcación, que lle chamabades? A pía, como lle chamabades? Donde se asentaba? A pía? Ou como pía. A pía. E entón levaba unha central abaixo, na quilla, levaba dous cuadraditos, que era que facía o palo, cando se metía na pía, Sí. que se chamaba, nós chamábamos a fuego na dura. Sí, bueno, en outros sitios chaman a pía, pero en fuego na dura. Tiña dous cuadraditos. O da parte de atrás, o cuadradito estaban xuntos, por exemplo, neste era un, este era outro. Entonces, cando había pouco vento, era o palo na candela, dereito. Cando había vento fresco, levantábamos o palo un pouco e non se sacaba o palo. Sí, sí. Nada máis que a levantar o lombo. E se lle daba outro ángulo? E daba así, máis para a popa. A caída. A caída. A caída. Nun caso de moito vento, en vez de rezar un riso, que se facía? Sacaba así a cuña que levaba na pía, sacabas un mallete, que era unha peza que levaba, que era onde apoiaba o palo, e entón puñías o palo riba da cubierta. Riba da cubierta, pero tiña un centro, non era a cubierta, era o tope daquela. E entón chamaban o palo riba da tilla. Por qué? Porque caía mal a vela para cá e non collía tanto vento. Bueno, a verdad que é impresionante todo o que nos estás contando. Entendes? Mira, nos podes falar algo desas palabras que compoñen a lancha aceiteira? Porque, a ver, nós sabemos, igual que todos, non? Os nomes das embarcacións, proa, popa, babor, estribor, amuras. Algúnha palabra así que nos descoñezcamos, que sea unha palabra bonita. Por exemplo, me imagino que esas aceiteras levarían os galleiros para Sí. que era onde estaban os remos, apoiados os remos, non? Os remos. Que levabades 2 pares de remos, polo menos, non? Ou máis. 4 remos. 4 remos, non? Non, é que pagaban 4 homes. 4 homes. Mojaba unha proa levaba un capichote de proa que sacaba a cuartel, e botamos os pés abaixo, como aquí, e mojaba 2 ao medio e unha popa, que a popa era o patrón. Era o que mojaba o remo de cousi. Chamaban o remo de cousi. O de popa. O de popa. Bueno, entonces iban a remos, que vía un poquinho de vento, saca de vela, o que dixera que acabas de ser ti, que era a vela, os galleiros que eran para os remos, e mas collía esa vela,
Cando a vela non se usaba, collíase a vela, moi ben postiña, poñíase aos galleiros, sacábanse os remos, e amarrábase a vela aí, que ven vento, sacábase a vela, e botábase para arriba. O normal é que era, en esas embarcacións normalmente, canta xente traballaba? 4. Normalmente 4, Sí, non? sí, 4. E o vosso oficio nesas lanchas prácticamente era o xeito, non? O xeito. Sí, pero exclusivamente para o xeito. O xeito, pues, traballabades polo que é toda a ría de... Non, por arriba máis ibas a fora, Sí. Ibas a descubrir o Sintulo, e moitas veces o Borrón, Ah. cando a Saliña estaba fora. Mira, non sei se te sonará esta palabra porque aprendí un ano pasado. Eu me acordo por meu tío o Ico, Sí. que salíamos moi cedo daquela, porque salíamos igual ás 2 da mañán. Sí. Porque claro, antes andaba máis oficios que un, non se Sí, andaba, sí. ahora nada máis que podes andar un Sí. oficio. Pero eu me acordo que salíamos, largábamos as vetas, Sí, as vetas. depois de largar as vetas, largábamos o xeito, Xeito. 4 pezas do xeito que tiña. Entonces el iba na proa, a oscuras, e el metíase na proa a mirar, el sabía polo movimento que facían os peixes, se era sardiña, se era sarda. Bueno, pois ti sabes, non sei se o sabías, como lle chaman aos homes que van nas proas mirando que tipo de peixe é? Sí. Como lle chaman? Ti sábelo? Bueno, directamente chaman Claro, o patrón, o pero patrón de pesca, non? pero sabes que non me teñen? Pois non. Taelleiros. Como? Taelleiros, Taelleiros. taelleiros que ven sendo unha derivación de atalaya. As atalayas é onde se divisa algo, non? Sí. Entonces de aí ven esa palabra, eu non o sabía, e é certo, Non porque además é unha palabra moi bonita. Meu tío Ico era un taelleiro e ti tamén supoño que Sí, sí, serías sí. un taelleiro, non? Como facíades? Pois sí, verdade. Poñía esta proa, arrosabas aí de proa, e ibas mirando, chamaba a barría. Ah? Barría, A barría? barría. Hostia, unha palabra nova. Barría. Barría. Como é? A ver. Esa non é nova, esa é vella. Hostia, a barría. ver, para ti sí, pero para nós Sí, sí. non. O sea, como é? A ver, volveme a repetir. Ibas na proa? Entonces vían os peixes, ardor, Ardora, sí. a A verdad que chamaba ya esa palabra te que dicir que nunca escoitei, barría, non? barría. A verdad é que eu pescando con meu tío aquí na ría a buscar a ardora e ver ese movimento sí, da sí, ardora das notilucas, non sei se te darías cuenta, cada vez hai menos ardora. Non sei se te deches conta, ti, non? É certo, non? Que xa hai anos que non arden tanto. Non arde tanto, isto do cambio climático está producindo un cambio de acidez. Eu me acordo, bueno, de pola noite navegar aquí no barco de Ico e deixar un ronsel de 200 metros, ahora eso eu na Coruña traballo, estou notando que ano tras ano ardora cada vez menos. Mira, entonces chamabas de barría, ibas na proa, Sí, sí. e bueno, ti sabías cal era o movimento de... Os peixes, porque o xerelo ten un movimento. A xarda, sabes como agora tamén te andas a bagura, sabes? A xarda, pega un resplandor, pero a sardiña vai sempre tiro fijo. Sempre tiro fijo. Sempre tiro fijo. Non se desliza unha da outras. Sempre tiro fijo. O xurelo? E a sardiña faz isto. Sí. ¡Tac! No barco. No barco? Hostia. Nunca non sabías tampouco. No, pero, claro, navegando a vela, non? Navegando a vela en silencio. No, a remos. Sin motor, ti dis sin motor. Sin motor, sí. Como dis? Ibas de co barría, entón vira a barría, non? E para despejares máis, estares máis certo, facías isto. Hostia. E daba máis apajo. A verdade que increíble, man. Sí, sí. Mira, cando ibades na lancha aceiteira esa, algunha vez acabades o mastro para... Non. Unha vez que metíades... No mar nunca se sacaba. Nunca se sacaba, non? Nunca. Sacabas solamente en terra cando llevabas unha temporada de nordeste, Sí. se non ibas, mira, aí da bordo e botaba para lá abaixo, porque pode non fazer tanto vento para que non tirara tanto pola cadena. Era a única vez que se sacaba, pero no mar nunca. E despois o mantemento das embarcacións, tiñades un carpintero de Bueno, pois Ribeira... cando se acababa o asunto da sardiña, as lanchas botábanse arriba. Botábanse arriba, e no tempo de antes na primavera, antes de que se pega o xeito, carenábanse, dábase alquitrán. Esa era a pintura. Esa era a pintura que non podía a madeira. O sea que as vosas lanchas non eran de color vermello, eran todas de color alquitrán. Todas negras. Todas negras. E que é o color que máis me gusta a mí para madeira. É patente por baixo. É patente por debaixo. Unha vez o ano, máis ou menos. Sí, unha vez ao ano. E mi Vale, patente dábase parabas na playa, Sí. e dábase cando tiña falta. Me imagino que ti moitas veces farías como fixen algunha vez, que chegabas a terra e igual non
ese día non salíamos ao mar e dicías, bueno, pues vamos limpiar un pouco o barco e collías un malgacho. Sí. Non che ten pasado. Pero rasca moito, rasca algo. Pero de sacarlle o verdillo co malgacho. Sí, Eu teño feito, Sí, rascan ben, Sí. E as manos non se con nada. Sí. Bueno, pois, entón, bueno, empezaches a andar ao mar o xeito. Algúnha vez chegaches a meter motor á embarcación? Non, últimamente depois entre nós cortaran polo popa, non é? Sí. Puxaran o motor a dúas. Porque parece ser que eran embarcacións que a forma que ten unha lancha xeiteira, que prácticamente a proa e a popa son iguales, non? Sí, casi. Que era bastante difícil acoplarlle un motor, non? Pola forma. Non era, non. A esos que lle cortaron polo popa, non é? Claro, había que modificala bastante. Para... Non lle dou moito choio eso. Non? Non, cortaron e puxaron motores. Había dúas, no Pindo había dúas. Sí. E a túa estaba no Pindo tamén, claro. Sí. A nosa vendéronmola para Fisterra, despois, cando fixéramos o barco. E puxaron motor tamén. Mira, entón, ti chegaches algunha vez a traballar o xeito e que estuvera a Illa Lobeira, a salgadoira da Illa Lobeira en activo? Ou xa non? Non. Cando eu ando ben a mal, non. Xa estaba todo pechado, Pero non? vas, estaba ainda en estado, Ainda estaban moitas cousas en estado. Sí. Tiñan as cociñas, tiñan a madeira, que estaba todo forrado de madeira, porque aquilo era unha maravilla, Ah, sí. Como estaba, Estaba de baldosa, xa, as cociñas, aquilo, cando estaba, perden por la xente, principiou a meterse dentro, a sacar o que había antes. A ver, porque aquela vivenda estaba feita exclusivamente por fareiros, non? Había dúas, sí, dúas vivendas. Había dúas vivendas. Unha al este e outra ao oeste. Había dúas, expresamente para cada familia tiña a súa. E no inverno, me imagino que había temporadas que igual estaban aillados un mes ali dentro, non? Ou non? Non, eles vivían ali. Claro, vivían ali, pero digo polos temporais, no, que igual incluso hasta un mes sin poder ir ali por culpa das bajas de mar. Non, levaban víveres. Ti sabes por onde levaban os víveres? Por onde? Pola parte del este da Lobeira, Ah, que lle chaman os buchecos. Por qué? Que era donde menos efecto facía o mar. Claro. Pasaban unha guía a terra e pasabanlle... Eu escuitara unha vez que ali na Lobeira incluso chegou a ver tabernas. Non sei Sí, eso se enseñou ao noso vello. O teu pai? Non, ao meu tío Francisco. A teu tío? Ao meu tío, que na casa onde eu estou. Sí. Teñolle sentido eso. Iban eles, andaban ao traballo, a mañán, largaban, xa sabes como é o asunto, e en canto non salía o sol que iban a coller, pois... Mira, e cantas pezas do xeito levabades? Nos levábamos 6 6 pezas, pero 6 pezas xa é moito, Habendo sardiñas xa 5 pezas, 5 pezas é o normal. O normal, non? Pois sí. Cos boureles aí, non? Sí. Como lle chamades aos boureles, non? Boureles, sí. E despois había que leválas para terra para secar, non? Ou non? A que? As pezas de Bueno, as xeito. pezas daban a lata, Daban a lata. As de algodón, en canto non saliu o noilo. Claro. Porque... Como era o proceso ese de mantemento? Pois era, cada dera 6 días, 15 días, dera 6 días, tiñas que encascar. Encascar que... A ver, Facías unha... explícanos o proceso. Había unhas caldeiras de cobre que estaban enfornadas con ladrillo por fora. Sí. E entonces iba facendo túnel toda a redor da caldeira. Tiña que estar, despois de principiaren a ferver, tiñan que estar cosendo a casca 8 horas. As 8 horas sacaba a leña, deixábala repousar. Despois de repousar, checaba a casca para uns pozos, que había xa, estaba preparado. Nós ainda fixamos aí pouco, os pozos a mala caldeira. Deixábase enfriar un pouquiño, porque había veces que tiñas que remudar unha lava media pesa, outra lava outra media, porque estaba quente. E iba para un arcón. Estaba ali, porque na nosa caseta, onde temos a casa ali no muelle, éramos 3 barcos que encascábamos ali, era unha caldeira grande. E entón a lávase por o arcón. E ibas a encascar, foron as túas, despois foron as de outros, as 2, as 3, e quedaban no arcón hasta outro día. A repousar a caldeira, e escorría a casca, escorría por eses pozos. O outro día, ainda estaban quentes, sacábase e tendíanse no campo,
tendíanse a secar. Ese era o procedimento que había para as pezas do algodón. Eso era para tintalas? Para aguantalas, para que non se gastara o fío. Ah. Para que non se gastara Era o fío. como, quedaban como enceradas, con unha cera. Exactamente. Ah. E despois metíanse a secar, claro. Claro, botamos a secar e despois mullar ao mar. O sea que vos na casa levabades 5, pero tiñedes outras de repuesto para ir, mentres traballabades con unhas, Non había tantos repuestos. Non. Non. Eran as mismas. Eran as mismas. E o día que encascabas, se encascabas sempre un sábado, non ibas ao mar. Ah. Xa. Tiñas de repuesto unha peza ou dúas ou... Eso. Bueno, Ese era o procedimento que tiñan as pezas. outra pregunta que che quería facer. Me dixeches que andabades con 5 ou 6 pezas. Sí. Canto costaba daquela unha peza do xeito? Bueno, claro, non che podo fijo, pero daquela se costaba 1000 pesetas era moito carto. E canto solía durar unha peza? Todo o ano duraba? Bueno, según non, porque había moitas avarías, que se largabas na pedra, non podías largar na pedra. Claro. E por circunstancias de descuidos, que che levaba agua á pedra, facías avaría... Os arroases tamén. Os arroases, bueno, non te quero contar, pero... O inimigo principal do xeito. Porque as pezas, menos de 15 brazas non podías largar as pezas. Porque tocaban. Claro. Claro, porque se miden 30 metros de alto, máis ou menos. Non, as pezas dan 12 brazas de alto. Máis ou menos 24 metros. Os boireles levan de espía 2 brazas e media. Sí, bueno. Menos de 15 brazas non podías largar. Se largabas menos de 15 brazas, e moitas veces que vía la barría na pedra, se me caje na puñeta, bendita, que van sardiñas aquí, porque en tempo de verán a sardiña tírase moita pedra, Me cago en que podemos fazer aquí? Que podemos fazer? Nós aí un día non lo de pequena. Vimos para a terra que non vimos grande barría. E tiñamos que encascar, tender para encascar. Xa quedaran en terra para fazer a casca. Bueno, me cago en que van sardiñas aquí, muchacho. Que podemos fazer aquí? Vamos a ver o seguinte. Arría. Boirar por riba e boirar por baixo. Boirar por riba e boirar por baixo da pesa. E entón, que pasaba? O viral que vou por baixo da pesa non deixaba ir a pesa a tocar ao fondo. Con 2 pesas matamos unha manada de sardiñas. Sabes como iban as sardiñas? Porque se deixaban os virales claros, iban as pesas como unha sábana. Claro. E entón perdían as pesas. Me imagino que terás na memoria moitas veces a túa embarcación hasta arriba de sardiñas, non? Ui, mi madre de Dios. Que antes, como se contaban? De 4 en 4, non? Ou como era? Eu me acordo que... Non, contábanse por mans. Coñese así de 4 en 4, non? Ou... Sí, de 4 en 4. Coñes 4 sardiñas, sí, era unha man. Era unha man. E claro, hasta o cento. E despois, cando os galeóns se dedicaban a comprar para a salazón, sí, contabas en cestas. Collían as cestas do galeón e contabas, levaban 5 centos a cesta. Moitas veces non contaba cando tiñas moitas sardiñas. Enxía a cesta xa máis ou menos, levaba demais sempre, pero... Bueno, demais botabas ti, pero eu igual levaba de menos. xa. Sabes o que che quero dizer, non? Sí. Que nin todos éramos leales. Entón, cando ti estabas traballando, todavía estaban funcionando os galeóns por aquí? Sí, coño. Hostia, Sí. mi má, que cousa máis bonita de ver, non? Sí, os galeóns tiñan unhas tinas nas bodejas, Sí. e abocabanse. Xa tiñan a salmoira feita, Sí. xa se abocaban, porque os galeóns non levaban as sardiñas así, que levaban as sardiñas sin salare, eran os que compraban para fresco, que iban en caixas. Sí. Levaban caixas, bueno, pero daqueles chegou. Os galeóns abocabas, ali. De cada cesta dabanche unha tarjeta, non se me acordo agora. Non me acordo agora. Unha moeda. Unha chesma de ferro, de tarja. Unha tarja? Tarja, lle chamaba. A ver, explícanos, porque a min isto que me estás contando é unha novedade. Sí. O sea, que ti lle dabas unha cesta de sardiñas? Abocaba na cesta, Sí, e en canto non acababa, sí. tarja, jardaba as tarjas. Era como unha especie de moeda, ou así. Sí, eran de cobre. Ah, Sí, pero era para marcar as cestas que botabas. sí. Que abocabas, entendes? Sí. A ver, as tarjas.
Ibas ao que che pagaba, o que pagaba sempre un abaixo, no camarote a proa, no rancho, que eran os camarotes que tiña. Entón, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tarjas. Se che pagaba no momento? Sí, Descargabas? sí. E de onde viñan os galeóns? Viñan todos das Rías Baixas. Joder, man. E donde era o sitio onde atracaban? No mar. No mar mismo? Na lobeira, aí na lobeira, fundiaban aí na lobeira, e os fresqueros, pois por caixas. Non? Se contaban as caixas, hasta acabar de contar as caixas, entón contaban as caixas. E contaban as caixas para o fresquero, contaban as caixas, e xa... Pero eso pagaban todo no man. A verdade que viviches Todo no man. Sí. Os momentos duros daquela, Sí. como se andaba a mar, pero a verdade que... Bueno, duros, eran duros pola esclavitud que era. Sí. A esclavitud máis grande que era eran os remos. Os remos, o bogar, claro, sí. O bogar. O bogar, sí. Porque nunha lancha desas, Claro. aí con calma e sol, leña a bogar, e moitas veces, de alba, aí afora, tira para muros a vender a muros. Porque te pagaba máis, Claro. se ibas para as conservas. E claro, xa dormías, xa quedabas en muros, e xa salías despois para lá. Pero o sol bogando aí, veña, e claro, non podías ir con calma, porque as sardiñas é un peixe que o sol non quere ver, Claro. entendes? Era duro, pero bueno. Mira, Iba se defendendo. me esquece algo de todas esas palabras que compoñen unha lancha aceiteira, se me esquece algo, do mastro, algo. Si, estou cho dicendo, Sí. o palo. O palo, que lle pasou ao Sí, sí. palo? O palo, pois, tiña o aparejo. Tiña un aparejo para ixar a vela, Sí. A vela de cada vez que querías virar, con un vento duro, tiñas que fazer a cosa máis rápida. Tiñas que baixar a vela, cambiar a verja para outro lado, e entón a proa levaba dos ganchos, un por estribor e outro por babor, pero unidos. Na proa, no rodamento, un por un lado e outro por outro. E entón a vela tiña que enganchar a viceversa. A verja é mala vela. E enganchaba tiñas que fazer a cosa rápida. E que a mesma veña, hasta tal en planta a vela. Porque estaba arriba cerca da costa e non podía andar con calma. Entón, o que barre Linca, tiña que ser un home moi ágil. Nós, no Marcelino, na nosa lancha, antes de marcharmos os irmáns, andaba un que nos comara un veciño dali que lle chamaban o Pulga. Lle chamaban o Pulga. Sabes por que chamaban Pulga? Porque cando dicía o patrón, listos, que vamos a virar. Pegaba un salto, que ágil era, un home de 50 anos ou 60, porque cando vin con ele algo de rapaz, chamaban o Pulga, pero que ágil é, porque tiña que ser veña, a galinha para baixo, veña a viaxar rápido. Aquilo era bonito, Mira, queria che preguntar tamén, despois cos outros barcos que tu vetes máis adiante, nunca te topeches nunha situación difícil, así peligrosa, navegando a vela, por culpa do vento, que... Sí, bueno, moitas veces, porque ten entrada agua, Sí, no non? corredor aí... Pero isto de volcar non, verdad? Non, eu acordo dúas lanchas do Parsi. Unha do Éxero, que lle chamaba no carteiro do Éxero, que aí por terra do Carroeiro. E outra que lle chamaban que era do Pinto, veciño noso, que lle chamaba Xan Ramón, tamén, aí pola Lobeira, que se tumbaran. Con moito vento. Bueno, xa sabes que unha lancha tumba por descuidos. Porque ti arreas a escota, deixa a vela, e un barco nunca tumba. Se tumba, que aguanta a escota, vais a lancha, pero arrea a escota. Entón a vela vaise. O sea que a vela ten moita vista. Non sei se a ti te pasará a ti. Non, que isto para o fin de semana, e afortunadamente tampouco teño... Tense collido... Tiñas que ir checando, seguir, un checando, Sí, sí, no sí. medio, que chamaban os centros do medio, onde levantaban os paneles, un home sempre seguido checando, checando porque metía agua dos salseiros, ora que mariñeiras as lanchas, Sí, non. era o máximo, E, sin embargo, non queda ningunha, xa. non, ninguna. Viñeron os de Morín que construían pola Xunta de Galicia, un taller que tiñan aí en Morín. A Ixola, sí. Sí, bueno, xa sabes. E toparon había, unha. había unha enterrada en Caldebarcos, naquela laguna que hai en Caldebarcos. A Marina chamábase. Exactamente, porque chamaban Marino ao dueño da lancha, chamaban Marino. Sí, eu fui nela. Ah, sí? Cando tuveron listas, viñeron aquí.
Hostia. Foi nela. Sí, que me O sea que navegaches nela. Sí, Buah, tío. sí que me fixeron, eu dixo, coño maña tal, que casualmente, eles con can se fixeron en contacto, fui con Pepe Lagari. E dixo, eu teño un amigo no Pindo que hai de saber algo. E, efectivamente, eu sabía desa lancha, porque se vían as costillas. Estaba enterrada. E a familia foron que pedir permiso, sí, home, e sacaron as medidas por esa lancha. E logo despois, viñeron a cal de barcos, e viñeron a buscar a casa. A ver, veña a mirar como arranchamos nos ali. Tendes mal arranchado todo. Isto da vela tendes mal arranchado todo. Non, que ten, pois isto, isto. Se coñece, se vimos buscar, ves a Marín. Eu, ui, a Marín, non fastidia. Eu digo, eu explico, vos, como ten que ir. As planchuelas levaban unha soa. As planchuelas a que lle chamas ti? Planchuelas levaban no costado dúas pezas de ferro, unha aquí e outra máis ali. Cando o palo se baixaba, o que falamos anteriormente, e ganchábase na planchuela de popa, tamén, para traer a vela para cá. Cando se había pouco vento e o palo se puñía máis dereito, e ganchábase na planchuela de proa. Que parece que non, di moito, di moito. Eso chamaban as planchuelas. Que había que cambiar o aparejo dunha planchuela para outra.